Bueno, pois bo día a todos os que estades online, os que estades aquí, o instituto que nos ven a visitar, neste caso, nesta segunda xornada de Galicia Gamer, no Espazo Xove de Betanzos. Outro día estivemos en Vila García, hoxe estamos en Betanzos, mañá estaremos en Lalín. Nesta segunda xornada, nas charlas da mañá, nas que teremos a Silvia Izquierdo e Laxmi Irigoyen, vamos a ver tamén os proxectos que nos traen, dous proxectos moi diferentes, e vamos comezar con Silvia Izquierdo. Quero recordar, ademais, de que pola tarde, tanto os que estades aquí como os que estades online, temos os eventos competitivos de Betanzos, nos que xogaremos hoxe a Dragon Ball Z Fighters e xogaremos tamén a Rocket League. Estes campeonatos que tamén terán pois os seus premios simbólicos e que estades convidados a vir a xogar, que vamos montar aquí pois o show de gaming tamén para que se xogue, ademais de falar de proxectos como os que vamos a falar agora. Silvia Izquierdo, neste caso, Aruma Studios, que nos vai presentar o seu proxecto que xa temos por aquí atrás, Intruder in Antiquonia, unha aventura gráfica made in Galicia ademais, e 100% galega. Silvia, todo teu. Moitas grazas, Pablo. Bos días a todos. En primeiro lugar, se queredes facer algunha pregunta, cortádeme cando queirades, vale? Non esperedes ata o final. Ben, eu son Silvia Izquierdo, voume presentar un pouquiño. A ver, eu estudiei Publicidade e Relacións Públicas, comecei alá por finais dos 90, ainda que levos moita diferencia de idade. Despois de rematar Publicidade, fixen o mestrado, agora chamase Mestrado en Produción Xornalística e Audiovisual, daquela era Produción e Xestión Audiovisual. Traballei en diferentes produtoras, nunca traballara en relación a dos videoxogos, porque a principios, mediados do 2000, pois, ainda ese mercado non estaba moi aberto. Fixen unha pausa na miña carreira, marchei para a Suiza uns anos, e ao regresar, tiñamos na idea montar xa coa miña parella, o meu socio neste caso, algo relacionado cos videoxogos, pero non sabíamos exactamente o que. Entón, cando comeza todo, o meu socio compañeiro, Rubén López, é o que se dedica á parte de programación, que é a parte quizáis máis difícil de atopar cando un quere facer un videoxogo, non? Unha persoa que se dedica á programación. Pois aí xa é parte da empresa, ese 50% de Aruma Studios. Eu adícome á produción. Cando nace Aruma Studios? Ben, Aruma Studios ten un antecedente no ano 2010 no que creamos un pequeno xogo para móviles que se chamaba Xavier. Xavier é un xogo de plataformas onde unha pita ten que chegar ao seu ovo antes que un ladrón de ovos chegue a él, non? Entón, para chegar ata ali, o único que ten que facer é, o único, que non é sinxelo ás veces, é conseguir pechar todos os ocos ou abrir os muros que a separan do seu ovo, non? É contrarreloxo e ten unhas 50 pantallas aproximadamente. Foi a primeira aproximación que fixemos en 2D. E xa no ano 2016, principios do 2017, xa pensábamos voltar, eso xa o tiñamos casi seguro, aínda sen data, e fixemos a primeira aventura gráfica, Quantum Derail. Quantum Derail é un xogo que, aínda que ten estética 3D en 2D, conta a historia dun axente de policía que se chama Just in Case, que ten que encárganlle o caso de descubrir quen roubou a primeira locomotora cuántica que estaba a fabricar unha empresa, non? Ten que atopar onde está, quen a roubou e por qué. Publicámono no 2017 e xa no ano 2020, finais do 2019, xa sabíamos que íamos regresar de Suiza a España en 2020 e dixemos, moi ben, imos montar unha empresa de videoxogos, pero para onde? Para PC, para móviles, para consolas. Entón, como xa tiñamos a experiencia de Quantum Derail, decidimos facer un para móviles. Chámase Star Balloon, é un match 3 simplemente no que tes que unir globiños da mesma cor. A dificultade engadida neste xogo é que os controles son uns ventiladores que moven na dirección contraria, exactamente. Se estás co móvil, picas na dereita, o globo non vai á dereita, vai á esquerda. É a dificultade engadida. Coincidiu a saída do xogo co confinamento. Entón, que ocurriu? Pois que puxémolo gratis e saiu moi ben. Miles e miles de descargas. Cando rematou esa semana free, puxémolo de pago e xa non descarga ninguén. O sea, é moi baratiño, creo que non chega ao euro, pero ninguén o descarga. E xa cando vimos as diferencias, o que nos custou facer a aventura gráfica e o xogo de móvil, decidimos que sí, que íamos
cara a xogos de PC, neste caso aventuras gráficas. E así no ano 2020 nace Intruder in Antiquonia. Pero con Intruder in Antiquonia non chegamos un día e dixemos, veña, temos unha historia maravillosa e ímola facer. Non. Fixemos un pequeno estudio de mercado para saber que era o que lle interesaba ao público. Nós tiñamos unha idea preconcebida que queríamos facer xogos que gustaran ás mulleres, porque se ben é certo que case o 50% das xogadoras de videoxogos son mulleres, non así o 50% dos protagonistas son mulleres. Senón as cifras quizá ibailame un pouco na cabeza, creo que non chega ao 20, creo que anda en torno a un 14 dos protagonistas. E tamén a experiencia de xogo que ten unha muller e a experiencia de xogo que ten un home buscan cousas diferentes. Entón, a partir dese estudio de mercado e coas conclusións que sacamos, creamos dúas historias. Intruder in Antiquonia, que por aquel entón, a finais do ano pasado, chamábase Aparecida, e outro segundo xogo, cunha historia completamente diferente, unha estética semellante, colores moi neutros, moi lavados e tal, con protagonistas femininas as dúas, pero dúas historias diferentes. Creamos dúas páxinas webs deses dous xogos, coa historia de cada un deles, falando das protagonistas e do que ia ser a historia de cada un delas, desos dous posibles xogos, e lanzámolas, testeámolas en internet. Puxemos publicidade, Google Ads, e a que mellor funcionou, a que máis xente apuntouse á newsletter e quería saber máis do xogo, foi a Aparecida, Intruder in Antiquonia. Entón, así, a principios deste ano, 2020, finais do ano pasado, decembro, arrancamos con Intruder in Antiquonia. E que é Intruder in Antiquonia? É unha aventura gráfica. Sabedes o que é unha aventura gráfica? Sí, non? É unha aventura gráfica de estilo clásico, como as que xogábamos na miña época nos anos 90, toda feita a man, debuxo a dibuxo, consta de uns 44 fondos feitos completamente a man. Ben é certo que algúns son variacións, por exemplo, a Praza do Pobo, non aparece aquí, a Praza do Pobo de día e a Praza do Pobo de noite. Diferencias, pois farolas encendidas, unha luz máis azul, non hai xente na rúa, hai que facer diferenciacións. E temos 14 personaxes. Tamén contamos cunha banda sonora original que está a traballar Juan Salgueiro, que é un compositor de Santiago, que está adaptando todo o que nos lle pedimos a esa música para que englobe o aspecto do que queremos do xogo, non? Como xa vos dicía, é unha protagonista feminina, é unha muller duns 30 e poucos anos, e as dúas, co estudio de mercado que fixemos, atopamos que o que máis lles gusta ás mulleres é explorar os xogos, é dicir, descubrir o mundo que hai dentro desa aventura gráfica, e que a historia sexa un puzzle máis dentro do xogo, é dicir, que non cheguemos estemos facendo o xogo, atopemos unha porta pechada e un candado que tes que poñer un código. Non, é que segundo vas descubrindo a historia, os diálogos tamén son un propio puzzle para saber máis e poder avanzar dentro da historia. Co cal, a protagonista tamén evoluciona, os fondos, os backgrounds tamén evolucionan segundo vai pasando a historia, e o que sí que temos é que a xente que xoga aventuras gráficas non lles gusta nada ter un temporizador. Así que aquí non existe ningún puzzle en ningún momento que teñas que ir contra o reloxo. É todo con máis tranquilidade. E como desenvolvimos este xogo? Para nós, a produción do xogo basase en 4 piares principais, que son o guión, os fondos, os backgrounds, os personaxes e a música. O guión para nós foi e é a columna vertebral do xogo. Foi a nosa forma de traballar, eso quero recalcar. Non sei se todos os estudios traballan así. Nós procedíamos do mundo audiovisual, entón no mundo audiovisual se ti tes un guión dunha peli que ten 90 páxinas, sabes que a peli vai durar 90 minutos, é así. Un guión de 120 páxinas, a peli dura 120 minutos, non? Entón, o que fixemos, e con ese guión ti podes sacar pois o que vai custar a película, cantos actores hai, cantos decorados hai, se exterior de día, exterior de noite, interior, se está chovendo, se non chove, o tipo de decorado, sabes todo con ese guión. Entón, nós quixemos facer o mesmo. Partimos dun guión, aproximadamente fixemos unha pequena redacción de 6 páxinas, onde contábamos a historia que nos queríamos explicar no xogo, dende principio a fin. Pero claro, non somos guionistas, entón faltábanos moitas cousas. Contactamos con 2 guionistas, con Marcos Estevos e con Ana Ponte, que xa traballara con eles eu anteriormente na miña etapa audiovisual en Filmax,
e puxémonos mans a obra. O primeiro que fixeron, despois dese desenvolvemento de 6 páxinas que nos escribimos, foi crear o guión completo como se fose un libro, sen diálogos, sen puzzles, sen nada. Porque a partir dese guión completo, que tiñamos xa? Pois todos os fondos. E a partir dese guión cos fondos, podíamos comezar a facer un prototipo do xogo. É dicir, debuxar todo o xogo a man, moi mal dibuixado, logo vos mostrarei un pequeno exemplo para que vexades que era moi básico, debuxar todo o xogo e ver se os fondos coincidían entre eles. Ir xa comezando a elaborar ese prototipo para ver se tiñan unha coherencia esos fondos entre eles. Cando xa rematamos esa parte de historia completamente pechada, pasamos a creacións dos diálogos. Os diálogos, ao mesmo tempo, xa tiñamos os protagonistas, que eran un monecreques pintados nada máis, podíamos xa engadirlles os diálogos aos protagonistas e saber se funcionaban no prototipo, claro, exactamente, o sea, a imaxe era un pouco extraña ver cousas feitas á man, blanco e negro, un moneco que sacabas de internet e poñías, cousas moi extrañas. Pero os guionistas podían comprobar se esos diálogos estaban ben pechados, se algún quedaba sen esclarecer o final, se non tiñan sentido, se dabas unha resolución antes de facer algunha outra pregunta, e foi moi útil. E ao mesmo tempo que íbamos cargando todo ese puzzle esa trama de diálogos, os guionistas e nós ao mesmo tempo facíamos os puzzles. Moitos puzzles xa estaban por guión, pero outros faltaban. É dicir, sabíamos que tiñamos que ir de aquí a aquí cun puzzle, pero non tiñamos o xeito do puzzle. Entón, fixemos os puzzles que faltaban, engadindo textos, algúns fondos novos, ben, para que non foran, pois, como dicíamos antes, un candado diante dunha porta, non? Isto que fixo foi que solucionásemos moitos problemas ao principio, porque tiñamos todo o guión testeado. E o que fai iso é que reduces moitos custos posteriores, porque tempo nunha produción ou en calquera traballo, o tempo son cartos. Entón, aí reducíamos moitos custos. O segundo foron os fondos. Este é a cidade e o pobo que vos comentaba antes, que temos de día e de noite. Entón, claro, de día a estética é unha, de noite é outra, máis azulado, coas luces das farolas prendidas, luces das algunhas casas. Agora mesmo non temos xente porque é simplemente fondo dibuixado, pero aquí sempre hai 3 vellos sentados falando entre eles, non? Entón, pois de noite están nas súas casas dormindo. Co que pretendíamos cos fondos é crear un ambiente melancólico, porque ainda non vos contei do que vai a historia, perdón, Intruder en Anticonia é unha rapaza de 33 anos, 32 anos, que aparece deitada na estrada de entrada ao pobo de Anticonia. Ali o conductor da ambulancia, que é Karim, recolla e leva ao centro de saúde. É un pobo, non ten hospital, centro de saúde, non? E os médicos din que padece unha amnesia, que non recorda absolutamente nada, e a única información que teñen dela é que se chama Sara Campillo, porque leva o seu DNI con ela. Entón, é o único que saben, información que posúe o DNI. Entón, a partir de aí, Karim, o conductor da ambulancia, e tamén a oficial de policía, Julia, van a axudar con outros personaxes do pobo a Julia a que recobra a súa memoria e que saiba por que apareceu ali e que ten que facer nese pobo, non? Entón, Anticonia, unha das cousas claves que ten, dai o nome, é un pouco anclado no pasado. Non lles gusta o uso de internet, nin redes sociais, nin todo o que teña que ver coas novas tecnoloxías. Rexeitan calquera uso de novas tecnoloxías. Entón, o que tamén queríamos dar cos fondos, ese ambiente de pobo máis antigo, máis anclado no pasado, non? Non hai ningunha antena en ningún dos fondos. E a xogadora, como dicíamos antes, vai descubrindo nestes fondos os lugares do pobo segundo avanza o xogo, non? Haberá algúns sitios que non poda entrar ata que pase certo tempo, e si que poida entrar e descubrir os personaxes e os lugares novos do pobo. Entón, como fixemos cada un dos fondos? Vou poñer, por exemplo, 2. Comezamos co do xardín do convento. Anticonia ten un convento no que o seu xardiñeiro, Samuel, é unha das pezas claves do xogo tamén, non? Entón, a rapaza que está a facer os fondos chamase Genevieve, traballa en Singapur.
claro, ela non conoce como son os povos de Galicia, porque nós o que queremos transmitir neste xogo é un pobo antigo do norte de España, dun pobo costeiro. Anticonia non é costeiro, pero sí que nos gustaba esa idea de casiñas baixas, de cores claros, con tellados marróns. Entón, ela non conoce o norte de España. O mellor non sabía nin onde estaba España antes de traballar con nos, non? Entón, todo o que facemos é pasarlle referencias reais dos lugares que nos queremos representar. Entón, este era o xardín do convento no que vai traballar Samuel, e que nos queríamos que fixera algo parecido. Entón, ela pasounos estas primeras referencias. 4 imaxes que, pois, teñen bastante parecido, non? Pero claro, así quedamos, quedámonos con esta, xa vos lo digo, tiñamos que modificar algunhas cousas, porque un convento sen campanario, aí faltan algunhas cousas. Entón, a partir deste que foi elixido, ela comezou a traballar con o noso director de arte, con Diego, para pechar o estilo final. Este foi, como podedes ver, o anterior, a ver se volven, ben, este foi como así a mano alzada, rápido feito, e este xa é o mesmo, pero un pouquiño máis traballado, non? Máis pechado, xa ten sombras, xa ten as diferencias de cores, aínda que está en blanco e negro, xa podemos ver como vai ser. E unha vez, é un sketch, unha vez rematado xa este sketch, cos cousas que ten que engadir ou quitar, fai as últimas modificacións, e este foi, e ponnos o color, fixemos as modificacións. Como vos dicía, aquí non ten campanario, aquí non hai nada. E mándanos, aquí xa cambiamos un pouco, mándanos as referencias de cor. Antes de porse coa imaxe final, temos que decidir a cor que vai levar, cal é a estética. Este foi o primeiro e o segundo dos fondos nos que traballábamos. Entón, ainda non tíamos moi pechado como ia ser a cor completa do xogo, non? Como observades, as diferencias notanse no ceo ou no cor da pedra. Unha vez escollido o final, así como quedou. Ese é o convento onde traballa Samuel, o xardiñeiro, que vai ser un dos lugares claves que Sara terá que visitar en repetidas ocasións, non? Este é outro dos fondos, é o hostal onde se vai quedar hospedada, onde vai vivir Sara durante o tempo que vai pasar en Anticonia, mentre recorde quen é. Este foi o boceto a man rápido que nos mandou, as modificacións que fixo Diego, o director de arte, para dar esa estética que nos queríamos dun hostal, dunha zona máis, pois eso, máis anclada no pasado. Como podedes observar, non sei se vedes, non hai ordenador neste fondo, agora o veredes máis grande, sin un teléfono de toda a vida. Coa cor fixo o mesmo que co convento, mandou unos 3 diferentes cores, unha máis cálida, 2 un pouco máis frías, quedámonos con esta última, vale? Este foi o traballo final. Este é o fondo que vai realmente no xogo, non? E así traballamos cos fondos. Ben? Referencias para artista, primeiro un bosquexos a man, despois xa máis en blanco e negro coas diferentes, dándolles un pouco de textura, e ao final xa o cor final. E cos personaxes traballamos máis ou menos igual. Esta é a nosa personaxe principal, Sara Campillo, a rapaza que aparece deitada no chan. O de al lado é Karim, o conductor de ambulancia, que aparecerá sempre co seu uniforme de ambulancia, porque é a única ambulancia que existe no pobo, entón está sempre de guardia. E a oficial de policía, Julia Áncora, que vai axudar a Sara a descubrir o seu pasado. Unha cousa que fixemos con estes personaxes, igual que con Anticonia, porque nós chegamos a Anticonia e coñecemos o pobo dende un punto, pero Anticonia ten un pasado. E todas as personaxes que aparecen no xogo teñen un pasado. Entón, aínda que no xogo non aparece reflexado, nós a nivel de guión sí que tiñamos, por así decirlo, un antecedente tanto do pobo como de cada un das personaxes. Por qué? Porque se en algún momento, a nivel de guión, chegamos a un punto non que non tiña retorno, non sabíamos sair por ningún lado, podíamos tirar da historia de algún dos personaxes ou da historia anterior do pobo para seguir para diante. Por exemplo, estes 3 vellos son os que sempre están na praza principal do pobo, xogando a petanca. Entón son Melchor, Gaspar e Baltasar. Cada un deles ten unha característica. Por exemplo, Baltasar foi un home moi atractivo na súa xuventude e todas as mulleres andaban detrás del.
Gaspar é o protestón, sempre está chamando a atención a todos os rapaces do Po porque xogan, porque moven as pezas da petanca e non lles deixa xogar. Melchor é o sordo, está completamente sordo, está todo o rato dicindo quen é. Dicir, no xogo ti non vas ver iso, pero non sabemos que os personaxes son así, por se tivéramos que tirar desa información para facer outra liña. Ou, por exemplo, esta Aida, é a recepcionista do hostal. A Aida ten unha característica, gustalle moito ler, pero gustalle ler novela erótica. Entón, está sempre a ler novela erótica. É unha liña de diálogo que en algún momento podemos sacar, pois, para dar unha pista, ou para non dar unha pista e poñer outra liña de diálogo, non? Entón, como facemos os personaxes? Seguimos un estilo moi semellante ao dos fondos. Primeiro enviamos unhas referencias visuais dunha personaxe que nos gustaba. A artista, neste caso Norma, que é unha rapaza que está en México, fai uns primeiros bosquexos. A partir destes bosquexos, o director de arte fai a súa maxia, como nos dicimos, e convertiuna nisto, porque queríamos que Sara tivera o pelo curto. Era unha característica pois, que tiñamos na súa descripción física, non? Pelo curto. Entón, este foi o rostro que quedou, e ao mesmo tempo que traballamos nisto, traballábamos no seu corpo tamén. Entón, xa tiñamos dúas personaxes realizadas, que eran Aida e Julia. En relación a estas dúas personaxes, creamos o corpo dela. Tiñan que ter unhas medidas máis ou menos semellantes, non? Para que todos os personaxes ten acordes no xogo. E con todo isto, o corpo e a cara, pois creamos a Sara. Ben? Agora que ven? Pois poñer cor. Igual que nos fondos, non? Unha vez que temos en blanco e negro, poñemos cor. Aí está, Sara, é o seu cor. Ben, ao principio, tapa ista, vale? Ao principio pensábamos que a mellor solución era que Sara tivera a roupa oscura, pois como para pasar máis inadvertida, non? Pero despois pensábamos, non, é a prota, ten que ver. E, ademais, unha cousa que non nos dimos conta é que a prota vai pasar por todos os fondos, por todos os escenarios que ten o xogo, co cal ten que destacar en todos os escenarios do xogo. Que ocorre? Se o escenario é un pouco oscuro e chega Sara co pelo oscuro e a roupa oscura non se vai ver. Entón, marcamos un pouco de cor. Unha vez que temos xa o cor, máis ben ao mesmo tempo que facíamos isto, facíamos o traballo de 360, porque claro, os personaxes témolos que animar. Entón, facemos o personaxe en todas as posibles posicións que pode ter, en 360 grados. E unha vez que temos xa isto aprobado, solamente nos queda unir as dúas cousas, non? Poñer cor a todo o 360 e facer algunhas modificacións, como veredes. A cara é diferente, cambiou un pouquiño a cara ao final. Ademais, a mochila ten un sopeche, os rotos do pantalón, creo que o longo da chaqueta tamén cambia un pouco, da camiseta interior. Esta é a nosa personaxe, Sara. E xa vos dixen, temos que animar, non? Pois para animar, a creadora de personaxes o que nos fai é descuartizar o personaxe. Ten que poñer o personaxe todo por pezas, unha peza por unha peza. Para que? Para despois poder mover o personaxe, senón non podemos movelo. Esta é Julia completamente descuartizada, non? E aquí tedes un exemplo despois de como queda a animación. Animación simple, básica de camiñar, non? Sara no convento e Samuel aí recollendo as malas ervas que é o que fai continuamente. Unha pregunta. Sí. Eso faise cun sistema de osos, verdade? Sí, co rigging. Espera, un momentiño. Imos ver un segundo. Aquí está. Con isto. A ver. Ui. Ah, sí, perdón. Aí está. Aí o tedes. A calquera botón, non? Ui, non me fai caso. Ya. Isto é o rigging. É poñer uns osos. Nós temos a sorte de contar cun compañeiro que traballou con nos en Filmax e facía todo o rigging dos personaxes de 3D en animación, que é Juan Lara. Está nos a botar unha man coa creación de todos... Ui, coa creación de todos esos osos. Está xa?
Este é Karim, por exemplo, non? Entón, a hora de animar, pois é máis sinxelo ter todo isto xa, ves, creou uns nódulos aí, uns puntos. Este é super importante, porque se non tivésemos este punto, teríamos que mover punto por punto da perna, primeiro o tobillo, despois a rodilla, despois a cadeira, para poder facer ese movimento de cadeira. Esos son os osos que está a poñer Juan en todos os personaxes. A ver, seguimos. Ai, perdón. Ben, aí xa estamos. Ben, e que pasa co noso xogo? Pois que o noso xogo non ten dobraxe. Entón, para solventar ese problema, foi un problema que foi unha solución a un problema que fixemos xa, que tomamos comezado a produción do xogo. Por que fixemos iso? Porque, por tema económico. Somos un estudio pequeniño, estamos traballando con nosa propia aportación. Entón, o que nos custaba meter a dobraxe en inglés era o mesmo que facer casi todos os fondos. A ver, ti podes sacar un videoxogo sen fondos, non. Entón, preferimos sacar todos os fondos cunha calidade óptima a que nos pensábamos e, polo de agora, non sacar o xogo con voces. Polo que decidimos que todos os diálogos que aparecen van salir nun bocadillo na parte de arriba, acompañalos dunha expresión facial do personaxe que dé a expresión que nos queremos a esa frase, non? Pois para que se entenda mellor. Entón, aquí temos a Sara coa súa expresión neutra, que vai utilizar en parte da historia, pero ela tamén ten que expresar sorpresa, ou estar seria, ou estar moi contenta, non? Pois estas son algunhas das expresións faciais de Sara. Sorprendida, enfadada, confundida. Temos unha media de 6 expresións faciais por personaxe. Agás en, creo que Sara e Karim, que teñen 7, 8. Unhas pouquiñas máis porque son os personaxes que máis saen durante todo o xogo, non? E exemplos de outros personaxes, todos teñen as súas expresións. Samuel, Karim, todos eles teñen as súas expresións. Entón, para que vexades como queda, este sería un screenshot final do xogo, non? A Ida, coa súa expresión pícara, que lle chamamos, saludando a Karim cando chegan ao hostal. Ben, falamos xa do guión, falamos xa dos fondos, falamos das personaxes, e agora queda a música. A música tamén é original, non compramos ningunha de galería. Para iso contamos con Juan Salgueiro, que é un compositor que vive en Santiago, e a forma de traballar con el foi moi semellante a que fixemos cos resto dos artistas, non? Pasamos exemplos de músicas que nos gustaban, gustábanos a Amélie, Mellor Imposible, cousas distas, pois, cun nivel bastante bo, pero nos dixenos, enviádame o que vos guste, mandamos o que nos gustaba. Entón, o que fixo foi mandarnos de volta dúas opcións de música completamente diferentes. Unha máis orquestal, bucólica, melancólica, e outra máis rápida, máis tecnolóxica, máis eléctrica. Entón, unha vez escollida a liña que queríamos levar, para dúas liñas completamente diferentes, escollimos a máis bucólica porque é o que encaixa mellor coa estética do xogo, cos fondos do xogo, empezou a traballar nela. Entón, puxen creación de 7 temas, pero creo que son máis, porque temos composicións para día, noite, interior, exterior, despois o bar leva unha música específica, porque normalmente os bares teñen unha televisión posta, ou unha radio, ou algo. Despois no convento unha música semellante á xeneral, pero sí que é certo que como estamos no convento, escoitanse músicas de campana, porque existe un campanario no escenario, non? Entón, para identificalos. Estamos todavía nas fases de produción da música, ainda non temos todas as fases rematadas. Entón, a toda agora vos falei de como se fai a produción do xogo, pero non é solamente facelo, hai un traballo anterior,
é un traballo posterior, non? Entón, o primeiro que hai que facer é crear unha idea, unha historia, que vos contei ao principio de que creamos dúas webs ficticias para ver que xogo era o que máis gustaba. Pois é iso, crear unha idea, ter unha idea. Sen idea non podemos comenzar. E unha vez que temos a idea, planificar. Temos que identificar todas as tarefas que imos realizar ao longo do proceso de produción. Eu penso que isto se pode aplicar case a calquera cousa, non? Pero neste caso, todas as tarefas que tiñamos, pois identificalas, pois temos que facer personaxes, temos que atopar artistas, temos que atopar uns guionistas, un músico, temos todas as cousas que tes que planificar para poder comezar. E tamén datas clave. Que quero dicir con isto? Pois mira, é que eu quero sair, pois non sei, o Día do Pai. O 19 de marzo veme estupendo sacar o xogo. Vale, pois xa tes a túa data clave, sabes que ao final vai ser a data clave, o 19 de marzo tes que ter o xogo. Pero tamén tes que marcar datas polo medio. Tes que sacar un teaser, un tráiler, unha demo, ou queres acudir a un festival no que te piden certas cousas do xogo, entón tes que marcar todas esas datas clave para poder chegar con toda esa información ou con todo ese material que te piden nese festival ou para a estrea, non? E unha vez que temos todo isto planificado, temos a preproducción. Para a nosa preproducción é unha das partes máis importantes e que foi un erro desta produción que non dedicamos moito tempo. O primeiro é o guión. Para nos pechar o guión é parte da preproducción, porque a partir de aí podemos sacar todo o que necesitamos. Facer probas de arte, é dicir, ter un screenshot, unha pantalla completa do estilo gráfico, do estilo de deseño de personaxes, do estilo de decorados, do estilo de cor que queremos ter finalmente. Porque con esa proba, con ese screenshot, podemos xa amosar ese screenshot aos artistas que van comezar a traballar con nós. Nos as dúas artistas que temos, que son as que fan principalmente os fondos e os personaxes, unha é de Singapur e outra é de México. Vamos a dicir que Galicia non a coñecen, eso está claro. Entón, se dende o principio, que ese foi un erro noso, tivéramos un screenshot completo, era moito máis sinxelo explicar o que buscábamos. É un prototipo do xogo. Facer o prototipo dende o principio. Nós o programamos, pero podes facelo en papel, nunhas liñas de papel, dibuixando pantalla por pantalla ou fase por fase. Ter un prototipo para saber o que necesitas dentro do guión e o prototipo, con esas dúas cousas, sabes se vai funcionar todo iso. E agora xa chega a produción, o que estivemos falando agora, non? Facer o arte final, as personaxes, dos backgrounds, a música, os efectos, a programación completa do xogo e o grafismo. O noso grafismo de Intruder in Antiquonia fixo a Jorge Fuentes, que é un rapaz que está en Vigo agora mesmo, e non solamente fixo o que é o título, non, tamén nos fixo, nos imos a ir en Steam, o que hemos pensado, pero agora, cando ti, non sei se coñeces a plataforma de Steam, pois todas as pequeniñas imaxes que aparecen, Steam chama as cápsulas, ten que aparecer o título sempre, o título do xogo ten que aparecer. Entón, el tamén todo o que diseñou foron todas estas cápsulas co título para que sempre fora o que máis se vexa en Steam, en calquera das pantallas, aunque sea a de cabeceira, a Hero, a da biblioteca, todas, que o título sempre sobresalga e se poda ver rapidamente. Despois da produción chega o testeo. É certo que podemos testear durante a fase de produción, pero sempre que testemos o xogo durante a parte de produción non vai ser un testeo do xogo 100%. É dicir, podemos testear diferentes fases, según imos pechando background ou pantallas do xogo, por así dicilo, podemos ir facendo un testeo, pero ao final imos ter que facer un testeo 100%. E ese testeo vai nos levar probablemente a bugs. E temos que resolver esos bugs ou esos problemas de guión, ou de repente dámonos conta de que falta un obxecto de inventario, o sea, necesitamos algo máis aí, porque senón despois non pode entregar nada a Sara a quen lle pide algo, vale? Probar o xogo. Probar o xogo probablemente lévenos de novo produción para poder solventar todos esos problemas, volver ao testeo, cando xa temos o testeo pechado, chega o momento do lanzamento, da estrea, da publicación do xogo. Que ben, rematamos? Non, aínda non rematamos, que falta? O soporte.
ese xogo vai estar nunha plataforma, vai estar nunha web, vai estar nun teléfono móvil, temos que facer actualizacións, son problemas que podan ter os nosos clientes, non? Os xogadores, temos que solventar todos esos problemas. Entón, agora vou vos poñer o teaser, é moi pequeniño, durará nada, 15 segundos. Está sendo moi pesado. Se estamos rematando. Ben, entón, como vos dixen ao longo desta media hora que levamos, máis ou menos, para nós o principal foi o guión. A partir del foi a nosa pata principal, non? Con el pudimos facer todo, sabe, coñecer absolutamente todo. Pero tamén, como imprescindible, consideramos o prototipo do xogo, porque con el, xa dende o principio, tiñamos un xogo 100% válido e xogable. Ben é certo que non coa estética que nos queríamos, pero xa podíamos xogar a el. E de feito, se queredes, non é porque nos estamos autofinanciando, non? Pero se queredes buscar financiación con ese prototipo, na fase de preproducción, xa é un bo xeito de que, vale, teño guión, teño prototipo, co cal xa podo comenzar a enviar isto a publishers ou contactar con persoas que poden estar interesadas en participar económicamente no meu xogo e poder sacar o xogo adiante. Co prototipo tamén o que detectamos son bugs, erros que pode ter o guión, os fondos, as personaxes, calquera erro que solventalo moitísimo máis adiante do xogo daría moitos problemas, ou de programación, pois son moitos máis sinxelos de solucionar ao principio. Detectamos problemas nos fondos, como vos digo, nos personaxes, e tamén podemos ver a xogabilidade, ver as relacións dos personaxes entre sí e dos personaxes cos obxetos. E para que vos fagades unha idea, isto era como nós traballábamos. Este foi o lago final. Non ten nada que ver, pero para nos comprobar se funciona, sirve. De feito, Sara non ia ser a final tampouco, é unha Sara intermedia. Cando xa tivemos o primeiro personaxe debuxado, quitamos o noso monicreque e puxemos un personaxe un pouco máis real xa. Pero para que vexades, as diferencias son notables, non? E despois o post-mortem. O post-mortem é algo que se soe facer ao final dun xogo para saber as cousas que saíron moi ben e as cousas que podemos mellorar. Entón, é un documento que está sempre vivo e normalmente péchase unha vez rematado o xogo, pero a mellor 1 ou 2 anos despois, non? Nos, por o de agora, 3 puntos principais que tenemos no post-mortem é que se facemos outro xogo a unha aventura gráfica, faremos un prototipo, porque axuda moito. Teremos unha persoa dedicada 100% ao arte, para dirección de arte, para dar esa liña igual, ese estilo semellante entre todos os artistas, poder comunicarse entre eles. É unha persoa dedicada á produción, porque o que fai é que polo de agora estamos chegando en tempo. Os pequenos problemas que podas ter ao principio da produción ou durante a produción, o resto do equipo desenténdese, está a traballar o que eles teñen que traballar, e a persoa de produción é a que está encargada de veña, imos intentar chegar a esta data, vou buscar outra persoa para facer esta animación porque o animador caeu, ou calquera cousa, non? E o resto do equipo está pensando no seu traballo, nada máis. E no noso caso, cosas que podemos mellorar para o futuro? Pois ter un logo, un tráiler, é unha páxina de Steam dende o principio. Nos fixémola xa cando levábamos 6 meses do proxecto, 7 meses do proxecto,
E claro, mandar calquera nota de prensa estaba moi ben, pero era Intruder in Anticonia dun estudio pequeno de Coruña a Indy vai sair no 2023, do 2022. Moi ben, e quenes son estes tipos? Non teñen nada que amosar, non? Temos que amosar cousas. E contactar cos artistas xa na fase de preproducción. Cos primeiros trazos de guión, empezar a contactar cos artistas. Porque o problema que tivemos nós, que contactamos moi avanzado a preproducción, atopámonos con cousas como, mira, que necesitamos un artista, necesitamos que ti, para facer os backgrounds, comeces o próximo mes. Te dicía, no, que mira, eu en marzo non podo comezar, eu hasta o mes de agosto estou xa de traballo ata arriba, non podo. Atopámonos con moitos problemas diso, se retrasounos o comezo dos personaxes e dos backgrounds, porque a xente xa tiña outras cousas que facer. Adicar máis tempo a preproducción artística. Non fixemos un screenshot xeral do que queríamos do xogo. Tiñamos as cousas por separado, pero non un conxunto. Entón, eso dificultou a hora de comunicación entre as artistas e o director de arte. Levou moito máis tempo a topar unha liña única. E por último, a protagonista. Ten que ser a nosa prioridade. No noso caso, o que quixemos foi que Norma, que é a persoa que está a facer os protagonistas, xa tivera feitos 2, 3 ou 4 para ter a liña máis ou menos coñecida, non? O que queríamos. Pero que nos pasou ao mesmo tempo, sí, ela fixo máis rápido, porque xa sabía o que queríamos, pero non pudemos ensiñar ningún screenshot completo do xogo ata non ter a protagonista pechada. E eso xe levounos case outros 7 meses. Entón, outra das cousas que teremos que facer na seguinte é que a protagonista, aínda que varíe no futuro, sexa o primeiro personaxe que temos que facer. Nada, ata aquí o meu rollo. Se queredes preguntar algo. O xogo está previsto que saia, ainda non temos unha data pechada, pero vai ser probablemente no segundo trimestre do próximo ano, do 2022. Tedes algunha pregunta por aí? Alguna dúbida? Vouche trasladar algunha do chat. Veña. Que neste caso, pois, eu tamén, a verdade é que esta pregunta faría eu tamén. Ten o xogo referencias de aventuras gráficas clásicas como Monkey Island ou Broken Sword? E por outro lado, crees que as aventuras gráficas eran máis populares fai uns anos, probablemente na miña xeración, que agora, ou hai menos, desde logo? A ver, agora mesmo está un resurdir de aventura gráfica, De feito, ti empezas a mirar o Kickstarter que falabades Antonte, non? Que hai moitas aventuras gráficas que están a pedir apoio en Kickstarter. Sí que está como resurdindo ese tipo de aventura gráfica, pero é certo, existen máis xogos. Eu penso que está aberto máis a outro tipo de videoxogos. Por exemplo, nos anos 90 non tiñamos un tipo Minecraft, por exemplo, que agora sí que existe, non? Hai máis tipoloxía. Sí, inspirámonos, de feito, Rubén, o meu socio, é un gran fan das aventuras gráficas. Temos no noso estudio un gran póster de Monkey Island. Mira, por se facíades preguntas deste tipo, xogos nos que nos inspiramos, por exemplo, Casey Rain, non sei se coñecedes, é unha aventura gráfica tamén dunha muller, que é unha estudante de periodismo que daña noticia de que o seu avó morreu e vai ao seu funeral. E ali empeza a descubrir cousas, non? O Life is Strange, todos estes xogos, por exemplo, a protagonista é feminina. Siberian, por exemplo, foi escrita directamente para mulleres. Entón, son xogos nos que aventuras gráficas e non aventuras gráficas no que si nos inspiramos. E logo, por outro lado, a que fago eu xa a nivel persoal, neste caso Galicia ten unha presencia o mellor a través dos ambientes, a través, vin que a promoción estáse facendo moi orientada hacia o inglés tamén. Sí. Neste sentido hai unha opción de que se pode chegar a traducir, ou simplemente vai estar implícita na historia do xogo dunha maneira transversal? Por agora, o galego non o levamos como idioma. Por agora temos en español e en inglés, vai sair nas dúas linguas, non descartamos o galego, por suposto, pero simplemente foi como que Galicia foi a nosa inspiración para facer os fondos, quizáis polo tema deste da oscuridade que temos en inverno, a chouve, a melancolía, aínda que non chove no xogo, non? Pero esa melancolía, a cantidad de povos pesqueiros que temos en Galicia, que nos gustaba moito esa estética. Galicia é norte de España, porque tamén o tema de Asturias, a estética de Asturias e o norte de Galicia foi a principal. Alguna preguntiña por aí? Aproveitade, todos os días temos a Silvia connosco.
creadoras de videoxogos. Nada por aí. Vale. Bueno, pois imos facer unha mini pausa para microfonar as seguintes convidadas. Bueno, agradecerlle a Silvia a charla e moitísima sorte co proxecto e vamos, estaremos aí pendentes en Steam tamén para telo. Bueno, pois nada, vamos a parar un segundiño, vamos a poñer unha carteliña de que volvemos nuns intres. Está todo listo dentro de nada, menos de 5 minutos, arrancamos ca segunda das charlas de Galicia Gamer en Betanzos. Ata ahora.
Bueno, pois estamos de volta neste Galicia Gamer de Betanzos, nesta segunda charla. Estivemos con Silvia Izquierdo de Aruma Studios e agora estamos con Laxmi Irigoyen dun xogazo que nos vai a presentar aquí xunto co proxecto estrella, eu creo, do momento dela, que é The Waylanders, bueno, lead producer do xogo. É un xogo que vai estar brutal, un xogo que, bueno, que vai salir xa nuns mesiños, que está nunha versión inicial xa disponible para poder xogar, e que promete un montón. Entón, bueno, benvida, Laxmi, e todo teu. Confiamos tamén en que haxa preguntas, oye, porque con esta charla hai sorpresas, porque nos eventos competitivos da tarde, os gañadores ou gañadoras van ter acceso a este xogo, a unha descarga deste xogo. Os que gañen é un xogo que ademais está nun momento moi alto e nun momento a piques de salir, pois os gañadores van ter o privilegio de ter un código de descarga do xogo na versión actual, que despois ademais, se non me equivoco, Laxmi, pois na versión final pois xa estará disponible tamén con esta descarga, non? Sí, se actualizará só. Pois nada, un privilegio de premio e especial aquí para Betanzos, todo teu. Moitas gracias. Bueno, como xa me acaban de presentar, son Laxmi Irigoyen, e, bueno, vou a falarvos un pouquiño sobre a produción dun videoxogo basando na miña experiencia en Waylanders. Bueno, si é certo, levamos xa bastantes anos con el. Ahora mesmo está todavía nunha alfa pero moi avanzada, esa la beta dentro de moi pouquiño, e xa para febreiro teremos o xogo lanzado, non? Ahora mesmo o código de descarga está en Steam e en GOG, se pode xa empezar a xogar, pero bueno, de momento esa versión en alfa. Bueno, para presentarvos un pouco o xogo, antes de nada, antes de pasar ao que é a produción, traio un pouco os trailers, porque este xogo parte do mundo celta galego, para o cal tivemos un estudio previo sobre os castros e demais, como vivían os celtas, pero por cuestiones de historia, que xa veredes, hai un viaxe no tempo, e se pode ver ese cambio na Galiza, do que é a Galiza celta, a Galiza medieval. Aí vemos o que era a Catedral de Santiago en ese momento. Vos vou a por un poquinho outros trailers, a ver si sei como. A ver... No, bueno, me he pasado. Si alguien me axuda a poner el tráiler. Bueno, cousas do directo. Vos deixaches poner os trailers. Se pinchas en riba te deixa? Sí, pero creo que xa nos baixo... Vale. Sí, para que non... Espera. Vale, sí, igual está aquí. Están por debaixo. Esto non? Vale, un enlace a unha... Sí. Vale, esto non? Sí. Vale, mira, con el tabulador cambias, ¿vale? Vale, genial. Al tabulador. Sobre por aquí, por si non o bicho, está en inglés xusto por eso. You are the wind on the sea. You are the rain on the sea. You are the sun that rises over the mountain. We are the mountain drenched in sea. Bueno, teño que decirvos que...
O que a música, si non o sabedes, tivemos a gran sorte de participar con xente de talla internacional. A música é de Inon Zur, que é o que fixo a música do Fallout, a música do Dragon Age, etc. Un dos grandes. Tivemos esa sorte. Xa digo, está en inglés el tráiler porque se presentou na Gamescom de Colonia en un momento en que tiñamos unha demo únicamente. Es decir, foi isto fai 4 anos, posiblemente. Levamos xa 4 aniños co xogo. Este é o segundo tráiler que presentamos, xa en galego, da época medieval. Tamén vos lo poño para que vexades sobre todo a diferencia. Cada pedra desta muralla púxose por la graza de Deus. Coas rocas e as árbores deste sacrílego bosque eriximos o bastión máis importante do cristianismo. Dentro destas paredes só hai cabida para o culto ao Señor. E a catedral representa o tamaño da nosa fervente devoción. Todos teñen un lugar de paz na nosa maxestosa construcción e poderán espiar os seus pecados. Os pomposos nobres do barrio rico, a humilde plebe do barrio pobre, tanto os que nos permiten beber o sangue de Cristo, como os que nos proporcionan a súa carne, e os que nos defenden dos horrores tras os muros. Todos los que sintan devoción son benvidos a esta terra de fe e culto a Deus. Pero aqueles que se atrevan a negar a existencia do noso Señor serán castigados. E aqueles que usen a maxia serán dobregados. Quítalo en primavera de 2021, ¿no? Que xa choveu. Bueno, eso, houve varios retrasos na produción do xogo debido a causas... A ver, como era isto? Ai, no. Xa digo, non aprenderé a manexar un PowerPoint na miña vida, Isto... Sí, creo que está sonando de fondo el YouTube. Bueno, en todo caso, como xa vin que na charla anterior estabades falando un pouquiño sobre todo o tema de produción, preproducción e demais, eu vou a basar a miña charla tamén un pouco en eso, co exemplo de Wildlanders, pero como xa o sabedes todo, o pasarei un poquinho máis por enriba e non me centrarei tanto en ese tipo de cousiñas, sino que vos falarei entonces un pouco máis de Wildlanders, aunque si tratarei o tema de preproducción, produción e postproducción, para falarvos un pouco como fomos levando no noso xogo. Bueno, o proceso de creación, como xa vos explicaron antes, é así. Empezamos sempre en preproducción, despois a produción, que estamos agora en Wildlanders, estamos en esa fase, pero xa na fase final, para despois pasar al post-mortem, que sería xa unha parte de postproducción, que xa vos explicaron estupendamente como se facía e su importancia, para ver todos os erros que se cometeron durante os procesos anteriores e para futuros xogos, futuros proxectos, non repetilo, sino todo o contrario, ver onde fallas para poder facer un xogo mellor en un futuro, en un estudio. Bueno, en preproducción, que tamén vos estiveron explicando, tenemos a fase de guión, que é unha primeira fase, non é o guión completo, evidentemente, eso non se pode completar hasta que o xogo vaya máis adiantado, pero sí as primeiras pautas. No noso caso, as pautas de guión, polo xeral, o fai o director de proxecto, e, bueno, basicamente son a estructura de guión,
As mecánicas do xogo tamén se fan nesta primeira parte de preproducción, tamén na primeira parte de UI. Moitos destas cousas, destes departamentos tamén van a traballar despois na produción do xogo. Diseño de nivel, programación e concept. A parte de marketing é fundamental empezar en postproducción, porque a parte, digamos que hai que preparar para vender o xogo e saber a técnicas de venda. E departamento financiero, que sin esto es que ya no hai ni preproducción ni nada, ¿no? Que son os que se van a encargar sempre de conseguir os cartos, de conseguir a inversión para poder comenzar o xogo. Normal é non ter todos os cartos de golpe necesarios en un inicio, sino tamén se vai alongando co tema da produción, pero sí tienes que tener moi claro canto va a costar o xogo para logo non levar sorpresas, ¿no? De última hora. E, bueno, na parte de concept es cando se preparan o que son os personaxes. Concept va por dos lados. Unha parte, non solamente a creación do aspecto dos personaxes, esta é unha dos NPCs do noso xogo, que parte tamén está na parte do xogo, que é a egipcia, Khaldun. E, estes foron primeiros proxectos que había de la clase Fomori. Non sei se sabedes un poquinho do xogo, se o coñecedes un pouco, os nosos Fomori non se parecen nada a ninguno destos, prácticamente, un pouco o primeiro ou o segundo. O que se fai en concept é, primeiro, crear unha paleta de color, que, como podedes ver no xogo, difere moito que o mundo celta ou o mundo medieval. Esas paletas de colores se fixeron a propósito para amosar un mundo celta máis marcado pola maxia, con cores máis brillantes, con cores máis irreales, donde a maxia é o principal elemento, e un mundo medieval gris, donde domina a religión frente á maxia. Colores máis parduscos, con menos brillo e menos ricos. Isto se determina no momento de preproducción en concept e se crean distintos diseños para os personaxes. O xefe de proxecto os acepta ou non, ou isto non me gusta, faime outra cousa, ou se crean varias, como aquí vemos os Fomori, distintas cabezas, distintas formas de facelo, e o director de proxecto pode escoller un que lle guste, e xa digo, se non lle gusta ningún, pois volverían a facelo. Este traballo fan ilustradores, polo xeral. La primeira parte de programación, aquí vedes un blueprint de Unreal. Non só o noso xogo, ao que é a parte dura, a parte realmente, digamos, o corazón do xogo, se programa en C++, pero despois accións concretas xa facemos directamente no motor do xogo, que é Unreal 5, o motor co que traballamos. Estos son blueprints. Non sei se algunha vez algún de vos fedellou un pouquiño en Unreal ou en calquer outro motor de xogo gratuito deste estilo. Son caixiñas, digamos, con acciones xa predeterminadas, e o que se fai son isto que programaches en C++, xa o tes aquí metido e vas unindo para que vayan facendo acciones. Por exemplo, se hai unha habilidade que ten que causar un enemigo un stun, un paralizado, un aturdido, se marca. Por exemplo, si golpeas al enemigo, marcas, produces esto, e se marca el tiempo que va a estarlo, e entón se eleva ao fío, e se va creando así unha serie de, en Unreal se chaman blueprints, para que o xogo funcione. O noso xogo funciona con estas caixiñas, que é bastante máis sinxelo que programar todo directamente en cualquier lenguaxe de programación que se poden utilizar en xogos. Lo que é a parte de producción, no que é en Wildlanders, hai moitos xeitos distintos de poder organizar este tipo de departamentos. Nos dividímoslo en tres, o que é todo o equipo, no que é a parte técnica, a parte de arte e a parte de lógica. Digamos que son como supradepartamentos, que hai un supervisor en cada un deles, e dentro de cada deles hai distintos grupos con un xefe de equipo, que é o que coordina e leva ese departamento concreto. Xa digo,
o que cada estudio ten o seu xeito de organizar estas cosas. Nos, en este caso, organizámoslo así. Na parte técnica, nos facemos o modelado de personaxes, armas e armaduras, que, bueno, xa sabedes o que é. Basicamente, traballamos, ademais, con malla para facer estas cousas. Hai moitos outros xeitos de traballar, con Blender, etc. Nos usamos o que é o malla, que é un programa concreto de modelado e animación. Estaría la parte de rig, non sei se vos falaron anteriormente sobre isto, basicamente riguear un personaxe ou riguear unha armadura, ven sendo colocar como puntos de unión en cóbados, en estas partes móviles, lo que son as rodillas, cabeza, para que se pueda mover o personaxe pues, como unha persona, ¿no? Si es unha persona ou como un can, si é un can, etc. Isto pode parecer sinxelo, non o é. De feito, hai moi poucos riggers no estado que realmente sexan bons. E en Galiza algún tamén hai, por suposto, que aquí parece que non, pero en Galiza realmente hai moitísimo talento e cada vez esperamos que haxa máis gracias aos graos que está vendo sobre videoxogos que, bueno, en Coruña, na Universidade de Coruña, xa hai el máster, está o grado, etc. Por la parte de rig es un pouco eso e o modelado de escenario, que es modelar pues non solamente as árbores ou o terreno, que tamén, sino tamén as props, son os obxetos que non se moven, cosas como unha cadeira, unha mesa, pues comida, un polo, cualquier obxeto que saia no xogo e non se mova, sería un modelado de escenario. Pero son departamentos diferentes. Modelado, bueno, pues puxen aquí un exemplo, o personaxe que vimos antes en Concept, para que vexades como de Concept pasou a ser un personaxe modelado e texturizado, coas súas cores e un bastón, un bastón de un druida, tamén para que vexades un pouco como se fai isto. Despois, en arte, teríamos a parte de texturizado, que ven ser dar color aos obxetos, non só color, sino tamén o que é un material, que a pedra parezca pedra, non solamente es pintala de color pedra, sino esa rugosidade, para que parezca, pues eso, se é unha pedra dun castro, rugosidade, se fose un ladrillo, tería un material diferente, material de ladrillo, ouro, etc. La parte de layout, ahora explicaremos o que é, iluminación, animación, efectos e materiais, e lo que é a parte de son. Vale, en layout es colocar cosas nun escenario, basicamente. Bueno, aquí podes ver o que vos decía antes, esas cores máis irreais do mundo celta, e sobre todo en este caso, isto é a illa de Ons no mundo celta, que nos lle chamamos Aunes, e é donde viven os trasnos, goblins en inglés. Todo isto o que ven reflexando es pues eso, esos cores brillantes, ¿no? Como un sitio máxico, en contraste con luego lo que é a parte medieval, ¿no? Que es persiguen os magos e demais, por cuestiones que podedes ver no xogo. En layout o que se fai es colocar os obxetos, ya digo, non os personaxes, non as partes móviles, sino que son todas as casas, as árbores, as follas, que as follas realmente son un material, non son obxetos que se fagan, que se modelen, sino son un material de follas, foi un departamento diferente a layout, etc. A parte de iluminación tamén é moi importante, en este caso isto é Fisterra, iluminación máis gris, máis típica, digamos, ¿no? de Galiza, que aquí es difícil ver o sol, con el arasolis e así. Es unha parte importante porque ya moitísimo que o ambiente a un escenario, é moi difícil, é moi diferente que haxa sol, a luminosidade que pode significar o mellor felicidade ou dar bo rollo en unha cinemática concreto, a que está gris, que pode tener un significado moi diferente. Só que no xogo non solamente xogamos movendo os personaxes, sino que tamén contamos unha historia a través do que é o escenario, esa
esa parte tamén é moi importante nun xogo, sobre todo un RPG como que estamos facendo. RPGs como Fallout ou, bueno, que imagino que, non sei se coñecedes, me imagino que sí, ou Dragon Age, etc., contan parte da historia a través do que hai no escenario, non? Aí está o ollo do xogador que ten que ser capaz de reconstruir esa historia, digamos, cos elementos. E parte desos elementos é a iluminación, que pode dar unha sensación do personaxe concreta en un momento concreto. Aquí tenemos outra iluminación distinta. Este é o mundo dos Fomore, está debaixo da terra. En este caso, bueno, realmente aquí non se ve tanto, non parece, é un lugar bastante máis escuro. A iluminación sobre todo se centra en Xerión, no que é os pai dos Fomores. Este sería o personaxe de Xerión, que se encuentra baixo a Torre de Hércules. E máis exemplos de iluminación lo tenemos aquí, ¿no? En el mundo dos Moures. Todo moito máis escuro, a partes de ouro, isto todo é ouro, brillando moitísimo máis para que destaque frente ao que é a oscuridade do, digamos, do submundo, por decirlo de algún xeito, está debaixo da terra. Bueno, este é un mundo máxico por completo, son unha raza máxica os Moures, e son distintos tres tipos de iluminación completamente diferentes, como podedes ver, e a sensación que lle dá ao xogador é completamente diferente. En Wildlands traballamos moito con isto, con iluminaciones moi distintas para marcar moi ben distintos escenarios e sobre todo distintos momentos, pues eso, de sentimiento ou de como pode estar o personaxe principal ou os seus compañeiros de parte. Lo que son efectos, bueno, todos sabedes o que son efectos, ¿no? Nos basamos en, bueno, aquí vedes, isto é un efecto de unha habilidade dun dos exploradores, dos arqueros, de las flechas, en este caso. Isto fai un equipo concreto que é de efectos e materiales, que son tamén os encargados de crear esos materiales de ouro, ou materiales de terra, materiales de cunchas, por exemplo, para as praias, auga, etc. Aquí, bueno, un exemplo do mismo arqueiro. La parte de son, a ver si le doy va. Vale, esta é a música principal do xogo, como empezaría o xogo. Xa digo, está creada xunto con cualquier outra música do xogo por Inon Zur. Normalmente o que se busca coa música é crear tamén momentos significativos, posto que, bueno, é moi diferente escutar unha música así, que pode crearte unha sensación como a de Skyrim, ¿no? Que ponedes Skyrim e xa enseguida vos vides arriba para decir vamos a loitar contra os dragóns. Un pouco que se pretende con isto é o mesmo, dar esa nota de nostalgia do mundo celta e ao mesmo tempo que se note, ¿no? que teñas ganas de ser o heroe, ¿no? Esos cambios de ton e demais.
Bueno, non sei se os gustou ou non, a mí me parece un temazo, e xa digo, es que Inon Zur para min es, bueno, fixas bandas sonoras dos meus xogos favoritos e, bueno, que conste que non o conocín personalmente porque eu non traballo en son, unha mágoa, pero bueno, que xa digo, que es música moi potente e por lo menos a mí sí que me transmite ese cambio, digamos, entre celta medieval, los cambios de tons e demais. Es moi importante a banda sonora, así como os sonidos que hai no xogo. O son non solamente nos vamos a enfrontar cosas como puzzles, diseño básico de enemigos, porque despois con guións esos enemigos se van a ampliar, etc. Aquí xa é máis alá, xa é crear os escenarios de combate. Os escenarios de combate os crean en diseño de nivel e logo lo que é layout os viste, por decirlo de algún xeito. Es decir, un escenario de combate non pode ser un escenario baleiro onde os personaxes se peguen. Tiene que haber árboles, tiene que haber, se es en interior, pues, unha taberna, mesas, etc. Lo que sí, esa parte de layout, de vestir os escenarios de diseño de nivel, ten que ter moito cuidado con non entrometerse, digamos, no colocar un árbol en medio dun camiño onde se van a pegar os personaxes, ¿no? Entón, aí traballan conxuntamente os dous departamentos. Os departamentos van a traballar sempre xuntos. UI e UX, UI, que é interfaz, basicamente. En un primer momento se facía lo que é sempre produción solamente o que eran as caixas e composición da pantalla, de como se va a ver, pues por aquí o normal, ¿no? Pues yo que sé, as botoneras con las habilidades para pinchar sobre elas e xogas desde un PC, aquí os retratos dos personaxes, que é o normal en un RPG, etc. Aquí xa se va a centrar completamente en desenvolver esos cuadros. Me estoy pasando do tempo, me imagino. No. Simplemente vouche interrumpir porque Silvia quere seguir, pero quereche facer unha pregunta, pero así, dúas preguntas, e así pois contestamos as... Ven pa aquí. E se me paso do tempo avisádeme, que eu tendo a falar muitísimo e non sei, dixeches ao principio, cantas persoas estades a traballar en The Waylanders, en que departamento é onde máis persoal hai? Pois empezamos 40, agora xa non somos 40, porque houve xente que polo camiño foi atopando outra cousa ou foi, bueno, se foi do de... Entón, agora mismo estamos menos. Donde máis xente temos é na parte de animación, porque, bueno, animar, bueno, non sei si me lo salte, que es bastante probable. Lo que é a parte de animación, bueno, tú o saberás, es un mogollón de difícil, sobre todo nun RPG, donde temos cinemáticas, animaciones faciales, animaciones en malla, animaciones, bueno, directamente que fas no motor, esas son as máis sinxeliñas, e lo que son las mixtas, ¿no? Entonces sí que necesitamos aí ter a bastantes personas. De feito, non sei, es que sin dúbida é o departamento máis numeroso. Despois falabas que unha das primeiras datas que tiña desde o lanzamento era a primavera deste ano, que xa pasou, non? Sí. Entón, onde atopachedes os maiores escollos, os maiores problemas ou imprevistos que fan que a produción se retrase? En que partes ou en que punto da produción do videoxogo foi? Tivemos moito problema con guión, que parezca un pouco absurdo, porque además traballábamos con guionistas como Emily Bach, Chris Avellone, bueno, Mike Lailow, que é o creador de Dragon Age e de Mass Effect, por si non o sabíades, foi consultor noso, realmente non fixo nada de guión, simplemente, digamos, nos deu un poquinho as pautas, ¿no?, de como facer un guión e como facer, bueno, ir facendo pouco a pouco toda a parte de produción do xogo e demais, porque si é certo que a ver que é un xogo que, vamos a decir, Gato, todo o que fixo Gato hasta este momento foron aventuras destas de click and point e bullshot, ¿no? Pues nunca nos metimos en nada como esto. Esta es la primera vez y si necesitábamos, digamos, alguén con experiencia que nos guiase un pouco e foi Mike. Luego, claro, que ocurriu? Chris Avellone foi unha colaboración fantástica con él. Eu tampouco falei con él, es decir, es unha mágoa. Con Mike, sí, con Chris non tiven oportunidade. Pasou isto, ¿no?, de, bueno, que se descubriu que era un abusador sexual, etc.
e o botamos do equipo, basicamente, non? Porque non queremos traballar con xente como el. Entonces, eso fixo, de repente, que é en plan, bueno, non temos guionista, temos que contratar a alguén máis. Bueno, sí que estaba traballando con nos Emily. Que pasa? Que Emily tamén chega un momento en que lle ofrecen un traballo en Ubisoft, e claro, non lle permitían traballar con nos se quería Ubisoft, e pues, como é lóxico, se foi a Ubisoft. Entonces, de repente, de 2 guionistas que tiñamos, nos quedamos con 0 guionistas. Entonces, isto sí que foi unha cosa que nos retrasou moitísimo. Tivemos que buscar guionistas novos. Buscar guionistas novos, cando xa tes medio guión feito, significa que o tes que explicarlles todo como é o noso mundo, que queremos facer, lo que queremos transmitir, e polo día de todo, e, bueno, foi bastante duro. Eu, de feito, aunque, te digo, traballo como lead producer, si é certo que, a medida que se foi indo a xente, fixemos varias cosas, cada un de nós, non nos quedamos. Eu, de feito, empecé como game designer en el departamento de mecánicas. Unha vez que establecimos as mecánicas, me ascenderon a lead producer. Non sei que mirou en mí, en este caso, o xefe de proxecto, algo debeu mirar, e dixo, ala, para lead producer. E en un momento estive como guionista, de feito, toda a parte de lore e demais, bueno, estou axudando, non que estou facendo solamente eu, na parte de romances xa escribín eu, e demais, por eso, por falta de guionistas puros e duros, non? E como si teña un pouco de experiencia en escribir. E, bueno, sí nos retrasou, porque esos novos guionistas que entraron, primeiro non tenían o bagaxe que tiñan estas outras personas, e hubo que ensinarles de cero prácticamente o que estábamos intentando construir. Nos retrasou moitísimo. E logo externos, tamén hai que decirlo, é dicir, hai cosas que se contratan externos, porque unha cousa que en Gato sempre se tivo moi claro é que non facíamos horas extra, nada de crunch. Entonces, se había necesidade de máis traballo para manter plazos, intentar contratar a externos que nos axudasen modelando ou facendo algunha cinemática. Isto tamén foi, na miña opinión, un error. Bueno, a ver, que entendo el porqué, ¿no? Porque se non tampouco chegábamos, pero el estilo que o mellor eles tiñan non era o estilo do xogo, e al final a nosa xente, o noso equipo ten que retocar o que eles fan para adaptalo. Entonces realmente non sei se gañamos moito tempo con este tipo de cousas, pero si son as dúas cousas que máis nos retrasaron a nós. Bueno, deixamos de acabar, Laxmi, e vale, despois temos un par de preguntiñas máis. Non sei quanto tempo queda. Nada, pero acaba a presentación e temos un par de preguntiñas. Vale, así que... genial. Vale, Departamento de Lógica, vale, e Diseño de Nivel, que xa vimos o que era, UI e UX, que son, xa digo, a parte do UI fai esos, digamos, cuadros, pantalla de personaxe, pantalla, bueno, de créditos, e todo. Aquí é moi bonito o noso xogo porque cambian, según estes na época celta ou na época medieval, cambian por completo, tonalidades, cambia a pantalla en sí misma, xa digo, pantallas de menús, ¿no? Basicamente. Filigranas e demás cambian para que te des sempre conta en que tempo estás, ¿no? E non metas un pouco a pata pensando que estás en outro tempo. La parte do UX, que se descuida bastante nos xogos, xunto con la de QA, é bastante importante. Facer que o liar os xogadores, non cambialo, etc. Es decir, se metes a barra de vida verde, nun momento de feito a tiñamos verde, e de repente era como cando estaba xogando, era... Porque esto es verde, los enemigos son vermellos, o sea, non nos confundíamos nos mesmos xogando, ¿no? Porque non estamos acostumbrados a que la vida sexa verde. La vida es vermella de toda la vida, de toda la vida. Entonces, eso, se dedican a esas cosas, a mellor decisiones que se tomaron que non son as correctas para xogar, que sexa máis fluido o xogo, pues xogan e as corrixen, ¿no? El Departamento de Mecánicas aquí es cando balancea, es decir, si as mecánicas se construyen en preproducción, que as mecánicas do xogo ven sendo como se xoga, lo que es unha habilidad, por exemplo, ¿no? Así como todo el algoritmo que va detrás desa habilidad, etc. Aquí o que se fai é balancear, é dicir, xogar moito cos personaxes, probar todas as habilidades, xunto cos bosses, porque non solamente son os personaxes, son os bosses, son os enemigos, etc.
y ver que eso funciona, ver que no esté, pues, que no esté demasiado fuerte un personaje, entonces en ese caso no lo nerfeamos para que, o una clase, para que no, eso, si no todo el mundo escollería esa clase, ¿no? Intentamos que todos sexan máis ou menos iguales os personaxes, solo que cada un pues, no seu estilo. Nos además temos temos 6 clases básicas a escoller: guerrero, guardián, pícaro, explorador, que es el arquero, sanador y druida, y logo cada un deles testear cuanto antes para evitar os bugs ou detectalos e poder correxilos cuanto antes. Xa acabou en nada, Postproducción, ya que vamos rapidísimo. En postproducción o que se fan sobre todo es la parte de marketing, que es centrado básicamente en marketing, porque tenemos que vender, es decir, los chicos de marketing se dedican a buscar las mejores estrategias y los mejores eventos que podamos ir para poder promocionar o xogo, falar coas revistas especializadas e vender o xogo, e de maneira continua, para que as ventas non baixen, ¿no? Al fin e al cabo, en un estudio de videoxogos, polo xeral, tienes que pasar varios anos sin vender o produto porque o estás fabricando. Entón, esos cartos hai que recuperalos, e hai que recuperalos a poder ser con un beneficio para poder facer outro xogo despois. Y el postmortem, que el postmortem sí es cierto que se empieza a construir moito antes de la postproducción, pero en postproducción continúas construindo, que xa explicaron lo que era, no, así que non me deteño en explicar lo que es el postmortem. Isto tamén moi importante para coñecer todos os erros que houve durante a produción e non volver a repetilos, ¿no? Que os hai, es decir, es así, en cualquier xogo vai a velos. E nada, momento de preguntas. Y gracias por la vuestra atención, por supuesto. Sí, no sé si alguien... Gracias. ¿En qué plataformas vais a estar? Vamos a estar de momento en PC, es decir, a través de Steam e en GOG. De feito, xa se pode comprar o que o xogo, está en versión alfa de momento, pero se va actualizando. Y esperamos, que eso va a depender das negociaciones pues eso, de marketing y demás con PlayStation, nos gustaría muchísimo y esperamos poder estar en PlayStation, pero de momento no, o sea, non lo puedo asegurar. Lo que estamos seguros es que en Switch non vamos a estar. O xogo vai ser multiplayer, single player ou online? No, o xogo va a ser single player, es decir, es un RPG estilo Dragon Age. Bueno, estilo Dragon Age. No somos Dragon Age, evidentemente, porque no somos BioWare, ¿vale? Somos 40 personas trabajando, no 300. Pero sí, es una experiencia personal de xogo. O mundo celta e o medieval vai ser nun xogo, DLCs? No, vai ser un mismo xogo, es decir, en principio non temos previstos DLCs, si temos previstos distintas actualizaciones posteriores do xogo para añadir cousas que o mellor non nos dá tempo de añadir no momento de saída, gratuitas, por supuesto, e no, DLCs non contemplamos quitar. ¿Hay posibilidades de que el juego salga en Xbox o solo en PC y PlayStation? En principio, a ver, xa digo, eu non son quen fai as negociaciones con eles, es el departamento financiero e el departamento de marketing, pero en principio no, digamos que no es tan fácil, lo tenemos máis fácil para PlayStation que para Xbox. Sí que nos gustaría, más que en Xbox, es salir en el Game Pass, porque eso nos daría moita visualización, en el Game Pass que hai para PC, pero bueno, es decir, aí hai moito que falar, va a depender bastante, digamos, de eso de Microsoft, un pouco o que mire o noso xogo se o ve interesante ou non. Como máis por aí? Temos aquí unha online que nos di Aruma Studios, precisamente, que cando empezaches pensa que aínda non existía un Unreal 5 e con que motor empezaches e se foi moi difícil migrar. Bueno, cando empezamos sí que había un Unreal 5, un Unreal 4, o empezamos con un Unreal 4 e logo pasamos a un Unreal 5, pero sí que traballamos, es decir, desde el principio traballamos con un Unreal no que é o noso xogo.
Y bueno, cambiar de un motor a otro de siempre, es decir, hai cosas que deixan de funcionar de repente, ¿no? E sobre todo por versións, e que tienes que, bueno, que arreglar de algún xeito. Eu pagoche outra que temos moi reciente, por exemplo, o caso do xogo, a min recórdame, no, dunha de mitología, neste caso sueca, como pode ser Valheim, que ao final este período de beta de que parece que hai unha tendencia a que se queira petar sempre coa beta para ser o xogazo do momento, este período que hai entre as betas, as alfas e a versión final penaliza moito que haxa moito espacio, ou, por exemplo, no caso do Valheim, que de repente por non ter contido e máis contido acaba caendo o número de usuarios, aínda que sexa un multiplayer. Penaliza moito que haxa moita diferencia entre a versión primeira e a última, digamos. Opinión personal, porque xa digo, lo que es a parte de ventas o levan en marketing, a opinión personal es que sí. Es decir, nos levamos en alfa moitísimo tempo, por aí hai alguna outra pregunta, levamos en alfa moitísimo tempo, porque para facer unha beta realmente tes que ter o xogo completo onde que teñan bugs e bueno, tiñamos toda a parte celta, é dicir, na alfa está toda a parte celta feita, falta parte medieval que xa a temos no, por eso vamos a ter xa unha beta dentro de nada. Esperamos quitala si non hai ningún retraso rarísimo, ya digo, a data temos, pero eu sempre me espero o peor como productora, non sei, de que alguén collea o COVID e de repente non podo acabar o seu traballo ou cualquier cosa. Está previsto para que saia a finales de este mes, que queda nada. Y bueno, sí, es decir, es que levamos en alfa tantísimo tempo que polo menos o que son nos números que ves en Steam de xente que comenta e demás, sí que se ve pues unha caída, polo menos eso de comentarios, ¿no? E me imagino que se implicará tamén unha caída de ventas. Ya digo, esta máis unha pregunta para marketing. En que era empezou o desarrollo? Empezou no... Espera que aquí me teño que pensar. No 2018, se non me equivoco, porque no 2017, claro, o rollo de como empecé eu a traballar aquí foi porque estaba facendo unha tesis doctoral sobre videoxogos e narrativa, que estou moi centrada, sobre todo na parte esa, ¿no? de la narrativa nos videoxogos, guión e demais. E unha vez que acabei a tesis doctoral había un curso en Gato Studio para formarnos, ¿no? Para xa eles pensando en xente para este xogo e, bueno, o fixen e o pasei e me contrataron, xa digo, non como guionista ni non como nada desto, sino como diseñadora de mecánicas, ¿no? Como game designer en la parte de mecánicas. E desde entonces, es decir, que sí que xa levamos eso, uns 4 anos. Sí, van a ser 4 anos, dentro de nada. O sea, es bastante tempo, pero para un equipo tan pequeno es que eu sempre o digo a xente que dice, joder, sabes, non acabades nunca, non sei que. Claro, están acostumbrados, ou decides que sodes como Dragon Age, es decir, non decimos que somos como Dragon Age, decimos que estamos facendo un xogo do estilo de Dragon Age en canto un RPG, con unha party, etcétera, con un solo xogador e demais. Somos 40 personas, sempre lo digo, non somos 300 como pode haber en BioWare. Entón, cando xoguedes, tende en conta, que non somos un equipo grande. E xa por último, se non hai máis preguntas por aí, esta parte tamén un pouco do galego, vimos a voz icónica tamén aí do audiovisual galego. Bueno, estes ingredientes de aquí, ademais de estar implícitos no xogo, como falábamos con Aruma e con Silvia, vanlle dar ese plus? Crees que tamén vai en Galicia a ter un tirón especial? Ou, bueno, ao final hai un esforzo detrás tamén porque así sexa, non? Eu espero que sí, es decir, ahora mismo o xogo está únicamente en inglés, foi tamén un problema del COVID que nos retrasou, outra cosa que nos retrasou bastante, el tema de doblaje debido ao COVID, es decir, de repente a xente, os dobladores non podían ir a estudio a facer isto, porque estaban nas súas casas confinados, porque traballamos tanto con ingleses como con americanos. E, bueno, foi un pouco lío, ¿no? Tenían que gravar desde as súas casas e todo isto, e eso tamén nos pasou un pouco de factura. Pero sí, va a salir o xogo en español e en galego, subtitulado xa está, pero va a salir tamén doblado. Esperemos que este para o día 2, a mí me gustaría muitísimo que saíse xa así, pero si non será unha desas actualizaciones gratuitas que se meterá despois cando este todo ben feito.
Eu si creo que é importante, é dicir, xa de feito o sábado desde a Real Academia Galega se puxeron en contacto tamén comigo para facer unha entrevista para os cuadernos as novas voces do galego, que son xente xoven que traballa en distintas cosas, como poesía ou música ou, en este caso, videoxogos, que se está ahora están moi interesados os da Real Academia Galega co tema máis multimedia. E sí, es decir, sí espero que avance non solamente para posicionar o galego e elementos galegos no mundo digital, no mundo dos videoxogos a nivel mundial, que se nos coñeza un pouco máis e que sepan que temos unha lingua propia, que non é o portugués, que é a nosa lingua, ou, bueno, era a xente que si pensa que é o portugués, pero, bueno, que é nosa, e que non é o español, non é outra cousa calquera. E recordade, todos os xogos de Gato Studio están en galego tamén, así que outra razón máis para xogalos. Bueno, pois ultimísima pregunta, esta sí, temos aquí que quedou pendente o compañeiro aquí por preguntar. En que páxina de PC vai estar? En que páxina de? PC. De PC. Nós o vamos a vender en Steam e en GOG. Vale, desde aí podedes acceder ao xogo. De momento, es decir, oxalá veñan tamén los de Epic, pero de momento non viñeron a petar na nosa porta. Oxalá. Bueno, pois collo esta pregunta para invitarvos a que efectivamente pois en Steam tedes esta primeira versión que vai continuar xa en nada con esta alfa. Confiamos pois tamén en febreiro ter esa versión final. Sí, terémola, Isto xa promesa aquí electoral. Sí, sí. E nada, recordar tanto os que estades online como os que estades aquí que pola tarde temos os torneos de Dragon Ball e de Rocket League con este premio deste acceso ao xogo de Waylanders no estado actual e actualizable en febreiro